Ribeiro. É das palabras que nos veñen á mente cando pensamos no viño de Galicia. Mais o seu éxito na produción de viño non é algo novo dos nosos días. Ten centos de anos de tradición e historia. Moito antes ca nós, na Idade Media, esta zona converteuse no núcleo de produción vitivinícola máis importante do noroeste da península e chegou a rexións tan afastadas como o norte de España, Inglaterra e Flandes. Gomariz foi unha das zonas máis importantes na produción durante o medievo. A clave deste éxito está nas boas condicións para o cultivo da vide, o cal espertou moito interese entre os monxes benedictinos e cistercienses. Deste modo, os monxes converteron a Gomariz nun centro vital de produción de viño, ademais de introducir técnicas avanzadas e un sistema de explotación no que as granxas funcionaban como punto intermedio entre os centros de produción e os mosteiros. Hoxe imos coñecer un edificio que tivo moito peso na historia, a Granxa de Gomariz, construída polo mosteiro de Toxo Soutos. A primeira referencia documental da existencia da granxa data de 1206 e é un dos edificios non relixiosos máis antigos de toda a Península Ibérica. Trátase dunha construcción de estilo románico rural galego. A súa arquitectura, impoñente e de grandes dimensións, denota a importancia que o viño tivo na economía medieval e moderna. No seu interior consérvanse 3 lagares e o espazo presenta unha distribución que permite unha boa mobilidade dos traballos que se realizaban. Ao fronte da granxa estaba a figura do granxeiro, que era frade ou converso, e encargábase de tarefas como organizar o traballo na granxa, comprar, vender ou aforrar terras, administrar a economía, enviar ao mosteiro as rendas e dar permiso para facer a vendima ou a sega. A súa importancia tamén trouxo consigo que este territorio fose escenario de conflictos ao longo da historia. Mosteiros e nobres loitaron por controlar estas terras fértiles debido ao seu valor económico. Na actualidade, a Granxa de Gomariz está en mans privadas. Os viñedos que a rodean pertencen a outras adegas do Ribeiro, pero a granxa en sí permanece como un testemuño silencioso do seu legado. Coñecer a historia da Granxa de Gomariz é preservar un fragmento importante do patrimonio cultural e vitivinícola do Ribeiro e de Galicia.